Galicia levará un decálogo estratégico na defensa dos seus intereses ante a revisión da política pesqueira común. Entre os obxectivos da Xunta están a remuda xeracional, un enfoque ecosistémico da actividade pesqueira ou unha definición ampla da pesca artesanal. Novo Consello Galego de Pesca onde a Xunta presentou ao sector o seu decálogo estratégico de Galicia para defender os intereses ante a nova revisión da política pesqueira común. O encontro foi presidido polo conselleiro do Mar, que resaltou o traballo realizado polo goberno galego da man do conxunto da cadea Mar Industria na elaboración e actualización da folla de ruta galega. A potenciación da remuda xeracional, a dotación dunha definición ampla da pesca artesanal e a adopción dun enfoque ecosistémico da actividade pesqueira que permita mellorar a súa xestión. Tamén a preservación do patrimonio marítimo ou o fomento da economía azul que sitúe as actividades da pesca, do marisqueo e da acuicultura no centro do deseño destas políticas. O conselleiro trasladou ao sector que outro piar da folla de ruta económica é a demanda de dotar de protección ao mercado interior europeo que permita garantir a soberanía alimentaria do continente. Un punto que uniu a importancia de que tamén rexan os principios do level playing field para que a frota comunitaria opere en igualdade de condicións respecto a terceiros países. A reforma da política pesqueira común. Unha reforma da política pesqueira común que nosotros queremos poñer tamén encima da mesa en Europa e un documento que xa foi consensuado inicialmente no ano 2022 no outro Consello Galego de Pesca e hoxe queremos actualizalo e queremos tamén poñelo en un formato, nun decálogo de posicións e de puntos fundamentales para Galicia. Un documento que vamos a presentar a próxima semana en Europa na reunión dos Consellos Regionales de Pesca Europeo, onde desde Galicia estamos a presidir este comité. En esa reunión tamén vai estar presente o Comisario de Pesca Europeo, Costas Cádiz, e, polo tanto, creo que é un formato e tamén é un sitio fundamental para aí, desde Galicia, presentar as nosas reivindicacións